de primer curso, Victoria Piñeiro, cun poema de creación propia, titulado O robot electrónico. Un forte aplauso. El robot electrónico. Miro a televisión e penso un montón. Miro a lavadora e penso na raiola. Poño a aspiradora e miro a batidora. Fixen un robot que era moi molón. Para estar quentiño na lareira. 2 paus, unha piña, e o robot con antenas na súa casiña quentiño estará. De terceiro curso, Celia Díaz, cun poema que atopou navegando por internet, titulado Tengo un robot cocinero. Un forte aplauso. Que cocina con esmero. Quería ir a la frutería, pero entró en la ferretería. Esa vez se equivocó y esto me cocinó un plato de tornillos en vez de 3 membrillos, una tarta de arandelas decorada con ciruelas, una caja de tuercas con gusto a fresas y tallarines de manguera en lugar de 3 peras. ¿Qué haré con este robot? Me pregunto cada día, que entró en la ferretería y olvidó la frutería. De cuarto curso, Francisco Bouza,
Tamén ponemos musiquita a todas horitas. Es un robocito moi cariñosito que le da abracitos y tamén besitos. Para rematar, de sexto curso, Nerea Freire, cunha poesía escrita por ela e titulada Xeración Tecnolóxica. Un forte aplauso. No noso colexio hai unha biblioteca na que había unha mascota chamada Radioteca. Agora, neste curso, chamase Roboteca, por mor dos avances, e xa non hai libreta. Agora utilizamos libros electrónicos, e o que non nos entenda, cágase nos demonios. Nós non usamos bolígrafos nin folios. Temos a clase chea de obxetos robóticos. A robótica é o tema novo deste curso. Para entendela, non hai que porse rufo, senón quedaremos azuis como un pitufo. Mellor é ler as instruccións e mirar o debuxo. Este ano fixemos mans robóticas de cartón, tamén un bonito robot feito de tapóns. A min este traballo gustoume mogollón, e dicindo vos esto, acabo a miña redacción.